A Confraría da Guiño homenaxea a Miguel Abraldes pola súa colaboración no centenario. O antigo profesional do mar doou a maqueta dunha adorna de 80 centímetros. Hai 2 anos, a Confraría de Pescadores da Guiño e Carreira celebrou o seu centenario e un dos seus antigos socios, Miguel Abraldes, sumouse á celebración cun agasallo, unha maqueta dunha adorna que dou a entidade que agora adorna as oficinas. Esta mañá, Abraldes foi homenaxeado polo Opósito e o patrón maior aguiñense, José Antonio Santamaría, entregoulle un agasallo como agradecemento polo seu traballo. Cando foi do centenario, claro, eu quería poñer o meu granxiño de area, entonces doniño unha maqueta á cofradía. E como non poñerlle o nombre, claro, da Virxen do Carmen. E, bueno, ora a cofradía, pois, ten un gesto de detalle de regalarme esta figura, que é moi bonita e orgulloso. Maqueta que representa unha adorna, elemento indispensable para os pescadores hai anos. Interime, vin ao patrón maior no medio de comunicación, e dixo, ostras, pois non me vou a quedar cas mans quietas, teño que facer algo pola miña cofradía. E tiña 10 días sustos para facer a maqueta, a verdad, anduve bastante a contrarreloj. E, bueno, fixe unha maqueta que é bastante grande, mide 80 centímetros, e dixo, bueno, unha cofradía grande ten que levar unha maqueta grande, un bo reconocimento. E, sí, foi o que me levou 10 días sustos para acabala totalmente. Está feita a escala e con madeira de castaño. Facer maquetas é un dos seus hobbies. Porque me nace. Así, cando estou aburrido, como estou jubilado, bueno, pois un pasatiempos. O patrón maior da Guiño agradeceu o traballo desinteresado de Abraldes e destacou a relación que ten coa confraría. Ademais de ser unha obra de arte, pois tamén é algo característico, é algo típico de aquí. Recordo que eu, e máis moitos como a min, pois empezamos nunha embarcación como esta ao mar. De aí vai a insignia que Miguel pois tuvo o honor de poñer aí, que é o novo sello que temos do centenario, que se queda agora máis ou menos pois estable para as nosas cousas, para o que é administrativamente falando. E, bueno, aí tamén se pode ver onde temos unha adorna impresa aí que realmente é o que naceu aquí, ou desde que acordo, pois a adorna era o noso traballo e a nosa forma de traballar era alrededor dunha adorna. E apuntou que era necesario facer esta pequena homenaxe ao artista pola súa obra. Non solamente por o que é o traballo en sí que fixo da adorna, sino ás veces non é o traballo en sí, sino acordarse da súa cofradía, que é a súa cofradía. Neste caso, pois tamén, el é un representante, ou foi neste caso un representante do noso Xunta Xeral, do noso goberno da cofradía, máis uns anos atrás, traballou aquí nesta cofradía, e leva traballando o noso povo pois desde rapaz, prácticamente. Entonces é algo que, bueno, hai que agradecer, e ao mesmo tempo, pois, vamos a ter como ouro en paño. A maqueta poderá visitarse nas oficinas da Confraría Guiñense.